Dentro deste grupo, cada un ten o seu proxecto, iso si todos teñen en común algo, queren aproveitar as vantaxes das novas tecnoloxías para chegar coa súa idea o máis lonxe posible. Unha delas é Karina, que a través do seu blog e redes sociais amósanos o seu proxecto de papelería e scrapbooking. Eu teño como idea de negocio futuro dedicarme a isto, poder facer regalos personalizados, aqueles o que me pidan. Entonces aquí aproveitei este curso para facer un blog donde tamén poder falar un pouco, dar a conocer o que é o scrapbooking, cousiñas básicas que hai que utilizar, o primeiro roce que tuven eu porque cheguei a este campo. Este é un dos proxectos postos en valor neste obradoiro impulsado pola Mancomunidade do Salnés. É un dos 27 cursos do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés, no que se forman multitud de persoas en multitud de espacios diferentes, non? Este en concreto de creación de blogs para dar a coñecer novos produtos ou novas ideas no mundo empresarial ou persoal, como tamén acabamos de ver, pois dá unha visión nova e unha extensión ás novas ideas ou ideas antigas que por falta de proxección agora sí que van a ter unha visibilización maior, non? No curso participou preto dunha vintena de persoas, celebrouse na Casa da Cultura de Ribadomia. Esta edición empezou a semana pasada, era un curso de 40 horas. Eu creo que neste aspecto hai que felicitar tamén a Mancomunidade do Salnés, porque, en materia de formación de alumnos e de persoas que, se queren incorporar ao mundo laboral e, sobre todo, que hoxe cada día máis se necesita máis formación, este tipo de cursos son básicos. Porque este só un paso máis no longo camiño para impulsar un novo proxecto empresarial, unha aprendizaxe cada vez máis necesaria que a través das novas tecnoloxías pode abrir as portas do mundo enteiro a estes emprendedores.